A concelleira de Mercados informou nesta xornada que nun prazo de 15 días e despois de certas discrepancias ao respecto, a lonxa da Praza de Abastos trasladarase á planta baixa. A lonxa vai baixar dentro de 15 días e vai a deixar de ocupar ese espazo que estaba ocupando na planta de arriba, sabedes, pois esas ventanas que dan cara á Avenida de Bos Aires, e se vai a trasladar a planta de abaixo á parte dereita. Eso implica que é un paso e unha aposta decidida por baixar da planta de arriba a planta de abaixo e que non vou ocultar que tivo en algún momento unha certa resistencia, pero malias a todas as resistencias e despois de falalo coas persoas implicadas, logramos facer real este primeiro paso. Esta reubicación da lonxa conta cun orzamento de 21.000 euros e dende o Concello xa teñen pedidos todos os permisos á Xunta. Aproveitando este cambio, dende o Concello están estudando a posibilidade de sacar a concurso público a explotación de dita lonxa. Xa que nos últimos tempos estaba sendo explotada por unha persoa, pero creemos que a baixada pode ser un bo momento para iniciar esta tramitación e que todo o mundo que este interesado lle poida sacar máis rendemento á lonxa. O vindeiro luns, a concelleira manterá unha reunión coas praceiras para informarlles da proposta técnica que barallan para baixar o primeiro andar as froiteiras que teñen hoxe en día os postos no segundo andar.